As xornadas de AGAME, a Asociación Galega de Loita contra o abuso a menores. En primeiro lugar, decir que a nosa asociación é unha asociación pequena, como todas as que en principio estamos responsabilizadas nesta loita tan importante da defensa dos dereitos e das liberdades dos menores, e tamén é unha asociación que nace nunha cidade como Ferrol, que ten unha característica, e é que ao longo da historia demostrou ser unha cidade onde os movimentos sociais máis novidosos, os movimentos sociais pioneiros en distintas loitas de reivindicación, pois tiveron aquí en moitas ocasións un nacemento, non? Para despois irradiar ou irradiarse para outros puntos da nosa xeografía. Penso que é o caso de AGAME, e por esta razón consideramos que a labor da nosa asociación é unha labor que merece o apoio tanto das institucións como da cidadanía da nosa cidade. Por iso, para inaugurar estas xornadas, temos aquí a concelleira Saínza Ruiz e a concelleira de Benestar Social, unha concelleira que deu o seu apoio para a organización destas xornadas e que ademais coñece cales son as necesidades da nosa asociación, e polo tanto, unha vez máis aquí, aproveitando que a temos na mesa, pois lle solicitamos que continue con ese apoio e de, si cadra máis medios a esta asociación, que xa digo, como todas as que se dedican á loita polos dereitos e as liberdades da infancia e da adolescencia, pois necesita todo o empuxe, non? Para poder conseguir os nosos obxectivos. E despois tamén temos na mesa a Víctor, teño que mirar os apelidos porque é un compañeiro da asociación, pero nunca me lembro dos apelidos, López Casal, que é o responsable da acción institucional de AGAME, que tamén vai a facer unha pequena introducción destas xornadas. Decir tres avisiños nada máis, que repetirei cando comencemos despois o debate. Decir que temos unha ficha que vos puxemos por aí, un folletiño nas butacas, xunto ao folletiño esa ficha para poder asociarse, para apoiar a AGAME, tanto como o vosso traballo voluntario como as aportacións económicas que podades facer. Pero, non só poñemos a ficha, tamén vos poñemos un pequeno agasallo, que é este marcapáxinas, que vos pode ser útil, e ademais nos é útil a nós porque aquí van os datos de contacto con a nosa asociación, a página web, o Facebook. Decir tamén que aí no exterior do salón temos unha exposición sobre o abuso sexual infantil, o abuso sexual a menores, que agardamos poda ser unha iniciativa que podamos mover polos institutos de secundaria de aquí da comarca, pero que tamén estaría aberta a que outros centros de Galicia puderan solicitárnosla e se pudera trasladar a outros centros, non? Despois, as persoas que necesitedes unha certificación de asistencia, tamén temos aquí un folletiño para onde podedes darnos os vosos datos para poder certificar iso. E sin máis, cedo a palabra a Saínza Ruiz, a concelleira de Benestar Social, para dar por inauguradas estas 5 xornadas de AGAME. Eu primeiramente agradecer tanto a compañeira PCs como a Víctor, a Estela, por terme convidado a apertura destas xornadas tan necesarias na nosa cidade. Nese sentido, comparto co grupo que dicía que o Ferrol sempre foi unha cidade de entidades sobre loitas xustas nas que temos compartido algo maneiras. En ese sentido, a AGAME me parece que vai a ser unha desas
entidades que se está xenerando pouco a pouco, pero que ten a oportunidade de medrar. En ese sentido, sempre que se poida, por a parte institucional, que nesta fase da miña vida me toca, nese sentido, tedes o noso apoio. É certo que como saberedes, o respaldo aos equipas de menores, sobre todo no ámbito municipal, que creo que me abrangue neste caso máis a mí, sabedes que, por exemplo, de 12 anos, por exemplo, no Concello de Ferrol, de ter alrededor de 7 e 12 persoas traballando municipalmente por casos de infancia e de menores, actualmente temos 2 técnicos dedicados exclusivamente a menores que compaxinan tamén con outras funcións. Antes había un montón de subvencións, tanto outras administracións superiores. Actualmente eso se rematou alrededor do 2014 e a realidade é que son moi necesarias este tipo de entidades para realmente facer algo que as administracións actualmente non están sendo capaces de cubrir. Sí que estive vendo un pouco as fichas que están fora de que fixo a GAME. En ese sentido me chamou moita atención unha das limitacións que nos atopamos onde me transmiten as técnicas de menores, que sobre todo é ese grooming, non sei se digo ben porque o inglés son máis de francés, pero ese grooming do acoso a través das novas tecnoloxías, que ás veces é moi difícil de detectar. Estamos tendo un montón de casos tamén de prostitución infantil que non se pode demostrar, porque ás veces quedase nese ámbito máis doméstico, é moi difícil, ainda que os técnicos o saiban, teñen indicios como esta frase que di aquí de Jorge La Rosa, da mirada ao menor, de indicios psicolóxicos ou de linguaxe non verbal que se quedan a entender por parte dos técnicos e das técnicas que hai ese abuso. É moi difícil de demostrar realmente a nivel legal, ou polo menos os técnicos non teñen os medios, os mecanismos para facelo. Entón, estas jornadas, darvos os parabéns por organizadas. Penso que os ponentes son ponentes de moitísima experiencia e calidade, en ese sentido que continuedes e, por suposto, que fagades ese traballo que ás veces as administracións por diferentes cuestións non son capaces de facer e que sí que estades sempre nesas soltas. Nada máis, moitas grazas e damos por inaugurada, que lle paso a palabra a Víctor. Ben, bon día a todas e a todos por vir a estas xornadas e este madrugón. Quixera comenzar dicindo un pouco por que dentro da asociación se escolleu este tema. Desde que se constitui a asociación e a nosa loita para a defensa dos dereitos dos nenos e das nenas, vimos constatando realmente un mal uso da institucionalización dos menores. Estamos comprobando, xa en casos evidentemente xa que non son xa anecdóticos, estamos vendo que en moitos contextos, por exemplo, de abuso sexual infantil, se aplica ao SAP, o que supón a internar a menores en centros dependentes da Xunta de Galicia. Isto nos parece evidentemente que é un mal uso ou un abuso ou unha vulneración claramente dos dereitos destes nenos. Realmente isto nos fixo reflexionar, nos fixo empezar a cuestionarnos o que estaba pasando neses centros, cal era a súa utilidade, como se existía unha vulneración ou non deses dereitos dos nenos que estaban neses centros, que o que estaba pasando aí dentro. Entón, os datos que nos iban facilitando, que íbamos obtendo por diferentes casos que nos chegaban a asociación, nos resultaba bastante alarmante. Curiosamente, por exemplo, onte nos entrou un caso
Poño exemplos para que deixades un poquinho, porque é moito mellor que simplificar e ver casos concretos para que veamos como funciona o sistema. Non? Onte mesmo nos entrou un caso na asociación dunha nena de 13 anos nun contexto de abuso sexual, pois a reacción do sistema foi aplicar o SAP, afastar a esa nena do ámbito familiar, que está actualmente nun centro da Xunta de Galicia, e curiosamente a nai metela nun centro psiquiátrico, sin ningún tipo de informe psicolóxico ni psiquiátrico que diga que esa nai pois ten algún tipo de alteración de conducta. É algo increíble, evidentemente, pois eso pasa. A aplicación do SAP pois está ou se aplica frecuentemente nos nosos cuidados, é unha lacra que temos aí e que é o froito de unha pésima formación de xueces, de fiscais e de abogados en victimoloxía infantil. Non existe ningún tipo de formación. E os que tiñan que estar formados, como son os equipos do IMEDA, tampouco están formados. Pode sorprender os presentes de que no IMEDA, a día de hoxe, non existe un solo psicólogo infantil. Isto nos leva pois, a un contexto de vulneración permanente e constante de dereitos, tanto pois, do menor como das nais, que son as principais denunciadoras deste tipo de delitos. Como podedes ver nos panéis, o abuso sexual infantil presenta unhas características bastante peculiares que as diferencian dos demais delitos. En primer lugar, a súa altísima incidencia, estamos falando de un 20%, e un 80% se produce dentro do ámbito familiar. Entón, estas son unhas características que, bueno, repito, as fan peculiares por este sistema, principalmente de desprotección destes dereitos da infancia. Non? Realmente o sistema, tal como está hoxe en día, é tan perverso que realmente as nais se les obliga realmente a ter que escoller ou ben a ser cómplices dunha situación, ou ben calar, ou ben meterse nun laberinto judicial moi complicado, donde posiblemente se vai a acabar cuestionando a guardia e custodia deses menores. E aquí, evidentemente, repito, aparecen os centros de acogida destes nenos, donde, repito, moitas veces son separados de súas familias, sin ningún tipo de fundamento, e vulnerando claramente o interés superior do menor que debe cuidar en este tipo de cuestións. Como vemos, ano tras ano, vamos facendo xornadas, este xa a quinta, e ano tras ano tratamos formas distintas de violencia que se exercen sobre a infancia e a adolescencia. Estas xornadas nos permiten, penso eu, romper mitos tamén, non solamente coñecernos, non solamente crear redes, non solamente colaborar entre persoas que estamos interesadas en estas cuestións, sino tamén romper mitos ou falsas ideas que nos repiten continuamente na nosa sociedade de que a infancia está especialmente protegida, ou que está sobreprotegida. Eso estáse repetindo continuamente e o que vemos é que a sociedade, a infancia que estea protegida estará protegida. Para a infancia que está desprotegida é moi vulnerable e está sendo agredida por administración, por un poder judicial que non dá unha resposta ao posiblemente que sexa o maior problema de orden público que é o abuso sexual infantil. Por eso estas jornadas, evidentemente, son moi necesarias para debatir, para contrastar opinións e, repito, claramente para derruir eses mitos, esas falsas creencias que o que provocan é unha inacción da administración que descoñece totalmente este fenómeno e que non está ponendo os medios materiais e humanos para atacar este tema.
un exemplo ben claro. A asociación conseguimos que o Parlamento galego aprobara o noso protocolo para o abuso sexual infantil. Foi na anterior legislatura. A día de hoxe, ese protocolo necesario está metido nunha gaveta que debe ser, non sei se por razóns orzamentarias, non sei por que outras razóns, non se leva adiante. Estamos constatando tamén, este desleixo, estamos constatando tamén o ingreso en centros, neste tipo de centros, de nenos con problemas económicos ou sociais, cando deberían de ser atendidos, o mellor, no seu ámbito familiar, si os sistemas de protección social foran suficientemente efectivos e non o son. Recordo, isto non é unha anécdota, porque realmente o que trascende é un concepto do que debe ser a protección á infancia. Recordo, cando a plataforma Stop Desafiuzamento se puso en contacto con nós por un caso dun desafiuzamento dunha familia, en concreto monoparental, era unha muller, unha nena de 6 anos. Acudiu a asociación a nós, a ver que podíamos facer porque había un menor, acudimos aos servicios públicos, a Galicia, etc. E o político de turno, cando le plantexamos o caso da menor, nos dixo, non vos preocupedes pola menor, a metemos nun centro da Xunta que aí tratamos moi ben os nenos. É dicir, ese é o concepto que algúns políticos teñen sobre a protección á infancia e a adolescencia. Repito, para rematar xa e non continuar, que esta, hai moito que facer sobre a vulneración dos dereitos dos nenos, que esa, repito, é constante e é permanente, e, por lo tanto, é necesario este tipo de xornada para denunciar este tema e intentar, a nivel político, porque non nos queda outra, cambiar, presionar para que se invita en persoal e medios para crear outra realidade que a día de hoxe é bastante grande. Gracias.